¿Sí? Vale, chao. ¿Qué tal? Si me ha chamado Sergio e di que temos que facer coleccións para todas as estacións do ano. E só temos un día. Vale, non hai tempo que perder. É o que de inverno, é o primavera e o outono. Non podemos fazer. Vale, Aicha, ti tens que facer dous, pero tens que facer unha mezcla. É unha area 3. Acabei. Os gusta? Receta para Navidad. Acabei. Os gusta? Ideal, sí. Me alegra de un maquillaje. ¿Os gusta? Sí, es de Frozen. ¿Os gusta? Me encantan. ¿Os gusta? Sí, me encanta. Acabei. ¿Os gusta? Sí, sí. Os dejo no te voy. Acabei. Voy con él a playa, Pues voy a llegar a punto 200 para subir. Esperemos que a Serpa lle guste os diseños. ¿Qué tal es? Ya he cantado. Y di que tenemos que buscar a pregunta de por qué está todo ano. ¿Para qué? Para poñerlo na vista. Vale. Vou por un libro que non teño móvil, que teño a reparar. Vale. Pasada unha hora. O encontrei, e vos? Tamén. Sí. Vale, ahora vamos a escribilo e vamos a repartir o traballo. Porque hai estacións, en xeral, moitos pensamos que as estacións deben ser distantes que existe entre a Terra e o Sol, cando a primeira xira sobre o Sol. Debemos ter en conta que a Terra fai movimentos de traslación ao redor do Sol, nunha órbita elíptica, e de rotación sobre o seu eje. A medida que a Terra xira en torno á luz, o astro chega ao planeta a diferentes grados, e por eso temos diferentes estacións ao redor do mundo. De esta forma, en el hemisferio sur, los rayos del Sol están más bajos que en el norte, por lo tanto, es invierno. En el hemisferio sur, os rayos do Sol están máis baixos que o norte, por lo tanto, é inverno. A inclinación é maior no hemisferio norte, en xuño, e por eso, nese momento, é verano. Vale, vamos a dar ao xefe. Mándalo tu folio. Te paso.
comenzamos a firmar un contrato. ¿Pero por qué? No sé. Por los vasos. Por los platos. ¡Qué rico! Ya. ¿Cómo por la agua? Ay, no la hay. Ahí está. Tenemos que irnos. Hola. Pero no hay nadie. Bueno, firmamos y nos vamos. La pantalla. Una semana después, la noticia estaba publicada e as estilistas respondieron correctamente a todas as preguntas que sus fans le habían hecho por Facebook. Esperemos que os haya gustado. Un saludo de la